Ola, que tal? Moi boas. Aquí estou con este cigarrón. Estamos na súa nova casa. Esta é a miña casa. Creo que se está adaptando moi ben. De feito, xa pasou aquí o seu primeiro entroido. Eu creo que foi feliz. E eu tamén. Moitísimas grazas, unha vez máis, o Festival de Curtas de Verín. Xa tiven ocasión de agradecérvolo aí durante a celebración do festival. Nada máis que mandarvos un saúdo a todas, moitísimas gracias á organización e sobre todo unha cousa que xa dixen estando aí, un saúdo moi especial a toda a xente de Verín que está pelexando polo seu paritorio. Alégrome moitísimo de que esa pelexa saíse ben, así que todo o meu agradecemento porque realmente estades pelexando polos dereitos de todo o mundo, a ter unha sanidade pública de calidade, dende o primeiro momento, dende o momento do nacemento. Así que, nada, o futuro está garantido. Entre as criaturas e o FIC, Verín adiante. Moitísimas grazas e un saúdo de parte do cigarrón tamén.